Hai unha cousa que lle dou voltas ultimamente, nesta idea de que é sempre o mesmo, pero cambiamos o contexto, e os medios e a linguaxe, e o proceder, como para adaptalo aos tempos. E é, por exemplo, a sexualidade. Agora hai un montón de xente nova que se di asexual. E a sexualidade, de entrada, é un pouco contrabiolóxica, é dicir, o normal no desenvolvemento dun ser humano é que chega a un punto que hai pulsión sexual. Pero escoitas moita rapazada dicir que é asexual. Que, ademais, é importante escoitar a rapazada, porque ás veces parece que estamos aquí de persoas adultas e que a rapazada agora é así, é andando, non sei, escoitar. Daquela, se che empezan a desenvolver un pouco estas cousas de ser asexual, non, pero se é que encontra a persoa axeitada, pois daquela sí, por amor, ao mellor sí o faz. E eu pregúntome, porque li unha vez a unha feminista dicir aquí hai un problema de fondo é que, ao final, o sexo que vai ser unha proba de amor e acabarán accedendo sin gana ou sin o que sexa, que sería máis do mesmo tamén. Pero eu xa lle dei unha reviravolta aquí que é que ao mellor, que isto escoitarlle moito a mozas, a rapazas novas, adolescentes, é o esperar ao matrimonio. Que antes era case unha imposición, pero agora ninguén cho impón. É igual que a ti te autocensuras, igual que a ti te autoexilias, ti mesma te autoimpós o esperar ao matrimonio, pois que ao mellor non é o matrimonio, pero o si esperar a que a min esta persoa me dea unhas garantías de que non me está utilizando e de que ten un interés xenuíno en min. E isto é unha reflexión, eu non o sei, mas creo que sí. Eu creo que sí. Que as mozas novas estánse autoimpoñendo ese esperar porque saben que todos os factores sociais están aí e que ao final o de que os homes te usan é todo isto. Penso eu. E deixo para a reflexión tamén. E gustaríame que a xente pense nisto. Se fai algún sentido. Que de repente un montón de, sobre todo de rapazas, non se desenvolvan sexualmente dunha forma sá na que a pulsión sexual chega. E hai unha cousa que lle soín hai pouco a rapazada, que é falar da orientación romántica. Non da orientación sexual, senón que a persoa non ten orientación sexual, ten orientación romántica. E daquela pode vincularse con outra persoa, e van da man, e digamos que teñen esa persoa ten un estatus máis aló da amizade, pero non vai haber relacións sexuais porque a persoa non ten orientación sexual, que é unha variante da asexualidade. Isto de, non son asexual, pero vincúlome desta forma, daquela, como non teño orientación, pode ser cun rapaz ou con unha rapaza, e aquí hai unha cousa para min, que isto son todo teorías miñas, que son unha ninguén para ter teorías, pero teño cabeza e penso. Aquí hai unha búsqueda do afecto sen comprometer o meu corpo. Sí? Eu quero poñer, chámalle corazón, chámalle a mente,
con esta persoa e ter cubertas necesidades afectivas e, unha vez máis, eu a esta persoa estoulle marcando que eu, o contacto físico vai ser de puro afecto. Pois estamos igual que hai anos. Estamos igual que hai anos. É dicir, eu, agora, a miña sociedade non me dixo todo o contrario. Non, porque mira onde nos levou a liberación sexual das mulleres. Levounos a que ou te liberas ou te autoimpós estas normas que son as de sempre. Sí, podemos quedar, podemos ir da man, vouche dar un bico. Pero o sexo antes era por o matrimonio e agora é pois que ao mellor máis adiante, se o vínculo é moi forte e non sei que, ao mellor accedo. E eu vou máis que esta feminista que escribía. Ao mellor accedo sen querer. Non, é que eu ao mellor quero, eu ao mellor si teño esa pulsión sexual, eu si que te desexo, pero eu nestas non me meto. Porque, pois, así xa evito que me presiones, porque a miña condición é esta. Eu deixo aí para a reflexión de todo o mundo. E das unha volta máis, porque eu profundicei, tentei profundizar nesta conversa con rapazada. Como non vas ter pulsión sexual? Como non vas non sei que? É que é o natural, é que é o normal, é que biolóxicamente ti vas te desenvolver e vas ter pulsión sexual como a ser humano que és. E que recibín de resposta? Eso pénsalo ti porque serás unha obsesa sexual. Porque a xente dantes, que ti mira a volta que dou isto, a xente dantes éramos reprimida. Por iso escondíamos se eras lesbiana ou gay ou, sabes, a expresión de xénero, xa non vou dicir se eras trans, é dicir, ti, pois, levábalo pelo longo e poñías un vestido porque era unha norma social. Porque éramos unhas reprimidas. Non, pero agora resulta que din que a xente dantes que éramos salvaxes. Porque aí, sabes, a foder como a jatas. E dixo, a ver, éramos unhas reprimidas ou estábamos aí todas, sabes, fora de nós porque queríamos foder, que non sei usar unha linguaxe correcta, espero que non se me censure nada. Pois, unha vez máis, temos estas incoherencias que baten totalmente. E que temos que pensar o nivel de confusión que todas estas discursos de liberdade están provocando, sobre todo nas rapazas. Porque son elas as asexuais, as que teñen orientacións románticas e as que din que as mulleres dantes, pois iso, éramos unhas salvaxes. Claro, porque que agora a bioloxía é unha cousa así que sobre todo está no cerebro e no que ti penses, non? E daquela eu teño que creer que nos tempos da miña avoa casaban as rapazas preñadas, porque, claro, nos tempos de miña avoa, hai 80, 90 anos, estaban todas salidas, sí? Non, eran todas unhas gatas á xaneira. Pero ao mesmo tempo eran reprimidas, porque todas eran hetero e todas facían unha trenza e poñían un pano á cabeza e levaban unha saia. A ver, isto ao final é unha merda mental que teñen onde para poder saír
disto que son outras formas de opresión, terminan autooprimíndose, autocensurándose e autoconténdose. Vamos, eu isto vexo claramente. E animo a xente a pensar nisto. Si toda esta cousa de lo queer e tal se nos foi das mans, e que ao mellor foisenos das mans, e temos unha xeración de mulleres que no nome da liberdade estánse oprimindo en por sí.